Que tal, señoras e señores? Moi boas tardes, benvidos un día máis ao Telexornal Mediodía. Comezamos cunha mala noticia. O índice bursátil galego, o IBEX 39, cae en picado facendo que a nosa comunidade autónoma se encontre nunha situación de crise. En efecto, empresas tan influentes como Agrícolas Paco, Patacas Resada, Excavación Sentendo ou Mariscos Manu se vexan obrigados a pechar pola súa falta de liquidez. Esta situación fai que a nosa economía este en perigo. Se segue así, comezarán a pechar empresas e aumentará o paro en Galiza. Pero tranquilos, o noso presidente asegura que isto só é pasaxeiro e que se ve a luz ao final do túnel. Tamén se chegou á conclusión de que a crise está producida por o encarecemento da tinta? Perdón, creo que isto está mal. Non, señora, é tal como está aí. Déixame que te explique. Un cartucho de tinta contén 8 mililitros e de media custa 15 euros. Entón, a canto está o litro de tinta? Se fas a conta, observarás que está a 1.875 euros o litro. E a canto está o litro de gasolina? A 1 euro e algo. A pregunta é, por que non se imprimen os libros en gasolina se sería máis barato exactamente 8.575 veces? Esta crise é culpa nosa, galegos. Estamos imprimindo por riba das nosas posibilidades. Non me remata de convencer esta teoría da tinta. A min tampouco, acabo de inventala. Estes papéis son de pega. Despois desta clase magistral de economía, que de economía tampouco, continuamos outra noticia. Onte produciuse un intento de atraco nun supermercado da coñecida famosa Vila Mariñeira de Portonovo, pertencente ao concello de Sanxenxo. Aquí podemos ver unhas imaxes gravadas desde o interior do supermercado. Un 20. Empuxa, oh! Empuxa! Mans arriba, este é un atraco. ¡Me cago en el ladrón de Cristo! ¡Me cago en el ladrón de Cristo! ¡Para, estate quieto! ¡Tranquilo! ¡Ah! ¡Ah! ¡Me muero muchísimo! ¡Que morro, hostia, morro! Éncheme a bolsa. Veña, rapidinho, unha de palmiriñas, unha de donut, unha de nocilla. Dame tamén unha pasta, toda a pasta. De dentes ou espagueti? Pero que me están vacilando? Os cartos, estou te dicindo os cartos. Para, xa marcho. Tranquilo que teño partido á tarde, Tranquiliños, todos. ¡Al ladrón! ¡Alta guardia civil! Vale, se me rindo. ¡Quieta! Vale. ¡Más atrás! ¡Vamos! ¡Con calabozo! Quedeime coa túa cara, Para finalizar o telexornal, imos ver unhas impactantes imaxes que nos chegan dende a parroquia de Bordós. Dentro vídeo. Euroshow! Eros! Ara, cara, esta xente de hoxe en día, tanta coleta, tanto pelo panten pro V, e ao final non teñe que sacar cando se lle chama. Que é o que tes? Ara, cara, pensaba que non ibas chegar hoxe. Podes explicar que é isto? Iso é un marco, ti non ves que é un marco, non viste un marco na túa vida? Eu sei que é un marco, non fai falta que veñas ti de listo a dicirme que é un marco, pero quero que me digas que fai aí. Pois está aí. Eu sei que está aí, pero quero que me expliques que fai aí. Pois moveríalo ti. E se non fostes ti, sería a túa prima coxa, porque eu non fumo. Ti estás te rindo na miña cara, e toma polo cu. Quero que... Ti pensas que eu quería movelo porque me dá a miña gana, pensas que eu teño que andar a perder metros por culpa túa. Eu que sei. E saberás o que faz. Estás te rindo na miña cara? Ti estás te rindo na Non miña estou cara? rindo de ti. E ti deixa de gravar, Deixa de gravar. Gracias por confiar en nós un día máis. Vémonos no próximo telexornal. Grazas e ata mañán. Estamos aquí na TVG como todos os luns para falar do que deu do sí o fin de semana. Como non pode ser de outro modo, empezamos co derbi entre Nottingham Prisa e Steaua do Grifo. Conectamos con Breixo Castro.
Boas tardes, aquí Breixo Castro comentando as mellores xogadas do derbi. O partido comezou cun intenso sorteo dos campos, no cal este Auga e do Grifo logrou impoñerse. Nunha das primeiras xogadas do encontro, tras un intento de regate, o capitán sufriu esta tremenda falta. E tras a parada do Cancerbeiro, o Nottingham Prisa logra o primer tanto do partido. O Este Auga empataría de penalti tras unha dudosa acción que puido rematar en Liorta. Aquí temos as imaxes do tanto. Finalmente, o partido remataría 2-1 para o Este Auga, pero o carallo da cámara quedou sen pila. Grazas, Breixo. Conectamos agora co monte ciclista de Vilalonga, con Álvaro Carballo. Hola, boas tardes, son Álvaro Carballo comentando a volta ciclista de Vilalonga. Onte foi a etapa raíña desta segunda edición, que tivo como percorrido 2 km cara arriba, 2 km cara abaixo e un de fronte. Foi unha etapa moi accidentada, como este primeiro encontronazo a velocidades vertixinosas, e tamén vemos unha colisión masiva que deixou 2 lisiados, un cun punto e un en coma. A victoria finalmente foi para Adrián Vaiverde, seguido de preto por Xosé Gundo. E aquí as imaxes dos 3 corredores do único equipo galego que non tiña para subvencións. Agora unha exclusiva. Rafael Inverno acaba de recibir o premio de Condesa de Valdeorras pola súa carreira deportiva. Temos aquí a Susa Cacorchos para entrevistala. Estamos aquí con Rafa Inverno, o gañador do prestixioso premio Condesa de Valdeorras. A quen o queres dedicar? Bueno, antes de nada non quero dar as gracias aos xuíces que me elixiron para ganar este prestixioso torneo de honor para mí, non? E despois, pois, adicarle tamén ao meu tío Toni e a miña moza, non? Que están ali na grada, pois, animándome, non? O meu equipo de fisioterapeutas. Sin eles todo isto non sería posible, non? Gañaste xa 8 finais. Planes vai nada moitas máis? Bueno, mellor si a mellor non, isto nunca se sabe. O importante é seguir un bo ritmo e chegar á fase final de trofeos, non? E, bueno, xa veremos a partir de aí se se pode gañar ou non. Foi un torneo moi exigente físicamente. Planes tomarte un descanso antes do Albariño ou seguir? Sí, seguramente me tomo. Pequeno descanso, non en Marín, descanso tuxas, non? Todo o mundo merece un descanso antes do Albariño, que un torneo agotador físicamente, non? Vale, moitas gracias. Noraboa. Gracias. Agora pasamos a xadrez, xa que tivo lugar este fin de semana a final do torneo intercomarcal de Pollo entre Molinov e Pozovsky. Este foi o máis destacado da fin de semana. Pasamos agora en 20 segundos co tempo.
Comezamos. Hola, boas tardes, benvidos ao tempo da TVG. Onte choveu, hoxe chove e mañá choverá. Non olviden o paraugas e dormir con catiuscas. Boas tardes e ata mañá. Hola amigos, hoy vamos a hacer un completo dibujo. Comenzamos. Comenzamos un círculo. Que quede o máis perfecto posible. Logo facemos unha raya perpendicular ao círculo. Añadimos unhas rayas máis e outras dúas máis. Agora facemos dous circuliños pequenos. Así. Agora unha raya para simular o nariz e outra para poñer a boca e xa podemos elegir se queremos que estea triste ou se estea contento. Neste caso, vamos a hacer que estea contento. Agora metemos unha mensaxe típica como hola. E xa está, amigos, un debuxo perfecto. Se queremos facer outro, podemos facer algo así. Son eu, o Cabezón. Que fantásticos debuxos con simples trazos. Temos o meu. Doin! Que manteño. Bueno, hoxe estamos na peligrosa zona de Xil, unha zona moi peligrosa con turistas portugueses, un clima que a veces chove, outras veces non, e que é o hábitat natural do gorila de Monteporreiro, tamén coñecido como Prolus prolus. Unha das características do gorila de Monteporreiro que come plátanos de Lalín, que podemos encontrar un bosques destes de tundra, non? Vamos a ver como son estes plátanos, gran fuente de nutrientes. ¡Estamos muy colgados! Foca, Santi. Cuidado, Fran. Caracona, cagado. Enfoca ben. Enfocando a mí, enfocando a él. ¿Qué esparro? A ver. Enfoca, cerca. Por aquí. A ver, están lentes. Este espécimen naturaleza. Animais que loitan pola comida con gorila Monteporreiro, con conejos, como este.
Outra das características do gorila monteporreiro, tamén coñecido como Prolus prolus, é que se camufla co paisaxe cunha facilidade pasmosa, é imposible velo case. Eu non vexo nada. Picacho o fociño despois de afeitado. Non sabes onde meter a cabeza ou que carallo facer coa barba? Nitea ten a solución. Nitea men, o máis barato para un. Cifras e palabros, cifras e palabros, cifras e palabros, cifras e palabros. Estamos hoxe na TVG como cada día, de luns a venres, con cifras e palabras. Temos de xuíces como sempre a Yolanda e a Jorge, que tal estades? Moi ben. Acabo de chegar da universidade, de unhas clases aí de reparto de matemáticas, os alumnos portanse ben. Pues me alegro. Temos de concursantes a Pepe Pérez, que tal Pepe? Moi boas. E a Manolo Siradeño, que tal? Bos días, moi ben. De que traballades vos? Eu tiro mediante de coches para cobrar o seguro. E ti? Pois eu teño a honorable profesión de desbrozador de fincas a domicilio. Parece ben. Vamos a comenzar con números. Números son 1, 1, 1, 1, 1 e 1. E a conta ten que dar 6. Tempo. Bueno, Pepe, de que che dá ti? A mí dame 5. 5, enseño as túas contas a cámara. Moito do que vimos, é verdade. Vamos con Manolo, que che dá Manolo? Pois era chévere fácil, dame 6. Moi ben, enseña a cámara. Que opinan os xuíces? Bueno, a conta de Pepe estuvo ben, acercouse aí aos 6, con logaritmos e tal, unha conta complexa, é verdade? Pero, sen embargo, a conta de Manolo chegou ao resultado, aínda que eu teño unha conta máis simplificada, que 1 por 6 igual a 6. Pero, desculpe, o 6 non estaba na listaxe. Cantos matrículas ten vostede? A do coche. Pasamos a seguinte proba. Vamos a pasar a palabras. Turno de Pepe. Vogal. A. Turno de Manolo. Vogal. I. Turno de Pepe. Vogal. O. Turno de Manolo. Vogal. E. Turno de Pepe. Vogal. U. Turno de Manolo. Vogal. E. Turno de Pepe. Vogal. E. Turno de Manolo. Vogal. I. Bueno, se está el gato xa me Vogal. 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 Ola, benvidos ao Lampeiro. Hoxe imos preparar bocata de mijas. Imos os ingredientes. No primeiro lugar, o pan. E no segundo lugar, o pan de molde. Perdón, de moldes. Boas. Grazas. Bueno, empecemos por cortar o pan. E agora facemos outro corte. Ben, unha vez
cortado o pan, temos que coller a rebanada de pan de moldes, desmigala, poñela no medio, con xeito. E listo. A comer. A boda, Para acompañar o bocata que fixemos antes, imos preparar un sándwich mixta. Delicioso. Que te jodan,